Grupo Noya de Automoción patrocina este programa. Ola, de novo estamos xa de volta en tempo de Preguntoiro. Hoxe neste espazo imos falar con Miguel Alcaraz, que vende ser designado valedor da Comunidade Universitaria da Universidade de Santiago. Chega ao cargo nun momento complicado para o ESC, para todas as institucións académicas, pero avalado polo apoio maioritario que obtivo no claustro. Miguel Alcaraz, boa noite. Boa noite. Dicía que chega vostede ao cargo nun momento complicado, despois de 15 anos, co anterior valedor, non sei se lleva un pouco de vertixe todo isto. Bueno, eu primeiro queria decir é que a situación obviamente, bueno, é complicada, porque a universidade está no contexto no que estamos todos, pero tamén é certo que, bueno, supón un reto, un reto apaixoante. Eu penso que se poden facer cousas importantes. Claro, tamén conto co todo o traballo que desenvolveu Florencio Arce, o anterior valedor, que quizáis faga máis doada a misión do novo valedor, cando menos inicialmente. Non hai que poñelo a andar, non? Digamos. Exactamente, xa hai moitas cousas feitas, moi ben feitas, ademais, e aproveitarei todas estas cuestións. Un reto polo contexto no que nos movemos, e non sei se tamén por ese apoio maioritario que obtivo vostede, que ao mellor tamén pode pesar, non? Un pouco a responsabilidade. É certo, pero claro, o ter o respaldo que eu tive no claustro, para min, é un motivo de satisfacción tremendo. Eu fui elexido por a meirande parte do claustro universitario como órgano da representación da comunidade universitaria. Depositaron a súa confianza en min e, lóxicamente, eu son deudor desa confianza e, obviamente, teño que responder a esa confianza que depositou en min a través do claustro da comunidade universitaria. E máis cando era o segundo intento, non? De elixir persoa pro cargo. Sí, era o segundo intento para elixir persoa pro cargo. Bueno, por se hai algún despistado, cales son as funcións do valedor da comunidade universitaria? Bueno, en principio, o valedor da comunidade universitaria, como di o seu estatuto, é unha institución que vela por que todas aquelas persoas que na actuación, dentro da actuación da administración universitaria, sentan que as súas liberdades están de algún xeito coartadas ou que son vulnerados algún dos seus dereitos, pode acudir á figura do valedor da institución universitaria. Obviamente, o valedor universitario, como todas as institucións tipo defensor do povo, etc., non ten unha función executiva, pero si, do meu punto de vista, pode facer un labor de mediación en algúns temas. Ademais, pode detectar nichos de problemática que pode haber, e a partir de aí, co asesoramento da comisión que existe do valedor, tamén elexida polo claustro, facer informes para presentar ante as autoridades académicas para tentar de que se resolvan eses problemas, e en todo caso, cando xa son queixas concretas, pedir a información necesaria á institución para analizar se realmente, unha vez admitida a queixa a trámite, se conculcou algún dos dereitos desa persoa, de calquer membro da comunidade universitaria, e suxerir que se corrixan ese tipo de disfuncionalidades. Unha función, un traballo pro que axuda coñecer ben a universidade dende dentro e dende o escalafón máis baixo, non? Por así dicilo, desde o de estudante. Sí, obviamente, eu estudiei na Universidade de Santiago e xa fai moitos anos, vai casi para 30 anos, que empecé a miña carreira docente como axudante de clases, os vellos axudantes de clases prácticas na Universidade de Santiago, e fun pasando por distintos eslabos desa carreira universitaria. Eu penso que teño as
unha experiencia importante para saber e coñecer como funciona a comunidade universitaria, e penso que iso, obviamente, é algo importante para o desenvolvemento do labor do valedor. Un labor no que vostede defende que ten que predominar a independencia. Dicía vostede que este apoio maioritario que obtivo que o fai aínda máis independente, non? Absolutamente, absolutamente. Eu xa comentei en alguna ocasión que o valedor é o valedor de toda a comunidade universitaria. Independente, funciona con autonomía e, lóxicamente, nin debe nin pode estar suxeito a presións nin do equipo rectoral, nin de posibles de grupos ou persoas que estén na Universidade de Santiago. Para min, iso é un principio básico e que, lóxicamente, vai presidir toda a miña actuación mentre sexa valedor. Ata o punto de renunciar incluso, non, a ese papel de valedor, ese cargo, se vira que... Incluso eu, na miña intervención ante o claustro, lle dixen, así o manteño e me ratifico, que se en algún momento eu considerase que non podía exercer as funcións do valedor ca suficiente independencia, que o claustro tería que elexir un novo valedor, ou valedora. Bueno, ainda acaba de aterrar prácticamente no cargo, non? Pero polo que leva visto, polo que leva coñecido, quen é o que máis se queixa diante do valedor da comunidade universitaria e por qué? Bueno, obviamente, dentro da comunidade universitaria é o alumnado quen utiliza máis, demanda máis axuda do valedor da comunidade universitaria, aínda que tamén hai algún caso de profesores, o que chamamos PDI, ou personal de administración e servicio. En canto ás cousas que hai, que máis demandan, aínda non teño unha composición moi clara de cales son as cousas, porque, bueno, levo moi pouco tempo, e as cousas son relativamente variadas, hai cousas aí, pero, bueno, unha das cousas que tenemos que facer é detectar problemas en eidos concretos para ver se realmente foi unha cousa circunstancial ou é que hai un problema de base que é necesario que Por exemplo? Que o valedor propoña esa solución. Por exemplo, unha cousa que estou empezando a ter a sospeita de que pode haber algunha disfuncionalidade é no tema dos Erasmus. Problemas de convalidacións, de asustes nos estudiantes que van a estudar fora. Xa tivemos algún caso, eso podía ser un exemplo, posiblemente o que máis me chamou a atención nos poucos días que levo. É dicir, que estará aí vigilante, non? No tema dos Erasmus. Por suposto, porque, bueno, xa tivemos algunhas queixas sobre eso. Non sei se se prevé tamén, non sei se avalancha ou se pode dicir avalancha de queixas polo tema da normativa de permanencia, que deu moito que falar no seu momento, parece que os ánimos se calmaron un pouco, tamén é certo que dende o equipo de goberno da universidade se deron algúns pasos, non? Para ter os alumnos un pouco máis contentos, pero non dabondo, segundo eles. É certo, houbo no seu momento moita contestación e moitos problemas ca normativa de permanencia. Sei que hubo negociacións respecto a isto, pero, sin embargo, ata este momento, nos días que levo, aínda non recibín na oficina do valedor ningunha queixa que este relacionada ca normativa de permanencia, o cual non quere decir que non se reciban, e posiblemente, en canto isto bote a andar un pouquiño máis, empecen a aparecer queixas respecto á normativa de permanencia. Igual é que agora os alumnos están máis preocupados con outros asuntos que veñen de fora da Universidade de Santiago. Pode ser, o que pasa que a Universidade tamén está inmersa nese contexto e é un todo, non pode aillarse, e posiblemente este todo aí misturado. Deixando os alumnos, o persoal investigador é outro dos cabalos de batalla, previsiblemente, non? Do valedor, vostede amósase comprensivo cas súas queixas, non sei se diante do valedor, pero si ante, ante a opinión pública, non? Sí, claro, é dicir, o valedor é sensible
a todo ese tipo de problemática. Sin entrar xa, porque non temos tempo, a valorar o tema de fondo dos investigadores, o que non parece moi razonable é que a universidade e a sociedade tamén invirta moito tempo e moitos cartos na formación dese persoal, e cando ese persoal está formado e con 35 ou 40 anos se vexa ca imposibilidade de continuar na institución académica. Claro, con 40 anos, tal e como están as cousas no mercado de traballo fora da universidade, tamén van a ter moitas dificultades. Emigrar, non? Como moitos estudantes que saen da universidade. Pois parece ser que as cousas poden ir un pouco por aí. Eu non sei, polo menos a un prazo curto de tempo, vexo complicado o tema. Bueno, esta situación é a que me refería eu tamén, non? De que chega vostede ao cargo nunha situación moi complicada, non só para a Universidade de Santiago, para todas as universidades, non? Sin dúbida. Iso vai afectar, porque tamén afecta un pouco pois, o ambiente, o estado de ánimo, non? Dos alumnos, dos profesores e de toda a comunidade universitaria. Por suposto. Claro, estamos nunha época de recortes absolutos. A universidade, obviamente, non vai a ser allea a esos recortes, e mesmo o estamos vendo no tema do plan de financiamento. Bueno, os rectores estiveron, e supoño que estarán negociando ca administración autonómica melloras no plan de financiamento, pero todas as universidades vanse ver por aí afectadas, e de algún xeito eso tamén pode poñer en cuestión determinados aspectos da autonomía universitaria. Vostede xo deixa caer, non? Sí. Non sei se vostede é o primeiro que ten dúbidas ao respecto. Eu teño dúbidas, eu penso que algunhas cuestións da autonomía universitaria vanse ver afectadas, o cual non quere decir que a sociedade non teña que pedirlle contas á institución académica, á universidade. E a universidade ten que render contas, pero é outra cousa diferente. Estáse desvinculando mellor a sociedade da universidade? Eu penso que aínda hai camiño por andar nese sentido, pero por ambas partes. Tanto por parte da universidade, bueno, sendo moi sensible ás demandas sociais, non nos esquenzamos que é un servizo público, a universidade, que ten que respostar a cuestións, a problemas que se plantexan no contorno máis inmediato e no contorno máis xeral. Pero tamén a sociedade, ás veces, penso que non fai todos os esforzos para entender o funcionamento da universidade, e cales son os límites, etc. Vostede foi elixido, por certo, nun claustro polémico, no que se amosou certa división. O equipo reitoral obtivo moitas críticas, de feito non puido sacar adiante o seu plan de acción plurianual. Houbo quen pideu a dimisión do reitor, de Juan Casares. Non sei en que medida iso, sumado ao contexto no que estamos, bueno, pois, digamos que un pouco de botarlle máis leña ao lume, non? Vamos a ver, a miña longa experiencia na universidade fíxome reflexionar e aprender alguna cousa. É certo que pode haber certas tensións, sí, pero estas tensións non é algo novedoso. Estas tensións surdiron sempre. Eu me acordo de moitísimas situacións tan tensas ou máis que esta. E o que sí é certo é que en todo momento a comunidade universitaria deu mostras de sensatez, deu mostras de tranquilidade, deu mostras de afán de colaborar por superar este tipo de cousas. E eu supoño que, estou convencido que a comunidade universitaria no seu conxunto tamén neste caso fará o oportuno para que se podan superar este tipo de situacións. Escoitábanse certas críticas ao reitor por falta de diálogo e demais. Non sei se iso tamén é susceptible de presentar algunha queixa diante do valedor, ou xa se lle escapa as súas responsabilidades.
Bueno, eu, quero dicir, non o sei, eu supoño que o rector estará aberto a... quero entender que o rector está aberto ao diálogo con todas as persoas que queran entrevistarse con el. Si non é así, lóxicamente, bueno, a mí non me parecería ben, pero en todo caso, o plano no cual se moven este tipo de cousas non ten nada que ver ca función do valedor. Bueno, pois rematas o noso tempo, desexámoslles moita sorte neste traballo, bueno, pois porque a vostede lle vai ben no cargo e tamén porque os estudantes, os investigadores, os profesores, todos os que teñan que amosar algunha queixa xan escoitados, non? Pois moi ben, moitas grazas. Pois ata aquí chegou o noso tempo para este preguntoiro. Lembren que poden seguir informados, como sempre lles digo, a través de Radio Obradoiro, da páxina web del Correo Gallego de Galicia, hoxe tamén do xornal El Correo Gallego. Volvemos mañá con máis información a partir das 8:15 da tarde. Grazas por estaren aí. Grupo Noya de Automoción ha patrocinado este programa.